De la mafia. Yo soy el fillo de la túa mamá. Moi bons días, familia. Aí estou eu. Vaya cancionaza, macho. Como bailei e cantei eu cando era xove, que ainda sou un pouco, esa canción, Foron un mito, Meus primos máis maiores xa andaban metendo ese musiqueo a min, era un raparigo e andaba meténdolle tamén esa música como se fora en plan yo son el fillo, como me gustaba e como me gusta estar con vos aquí no Estache Bo, claro que sí, como estades? Moi bons días, familia, amigos. Hoxe teño que ser máis, non sei, máis precavido que nunca, facer vos un pouco as beiras, poderíase dicir, porque non quero que apaguedes o televisor, porque hoxe se hai un italiano por aí vai me matar. Vamos facer unha cousa no Estache Bo que é algo que é unha primicia mundial no mundo, No mundo. Ninguén se atreveu a facer unha sopa de lasaña. ¡Pam! Dalle aí, piollo. Estás flipando xa. É o que pasa. Cando faz moitas receitas e moitas dis, hoxe que fago? É unha sopa de lasaña que ten un pouco de mentira no nome, porque realmente é unha boa boloñesa, unha boa carne guisada con seu tomatiño, cas súas verduras, E despois, que quede ben melosiña cun pouco de caldo para botarlle de forma irregular as plaquiñas desa lasaña, vale? Por riba. Xa veredes que cousa tan maravillosa imos facer e despois imos acabar de redondear cunha cousa, cunha orfebrería, como che diría eu, artesanos do queixo, para darlle aínda máis historia. Mirad o que temos por aquí, rapidamente, na casa, apuntade que a receita doxe é moita receita. Por aquí un chisco de caldo de polo e verduras. Temos tomate, neste caso natural, xa relado e triturado. Temos por aquí un pouco de carne, vale, esmagada, picada. Sempre vos digo que non piquedes demais cando vamos a facer un tipo de boloñesa como esta. Se por outras cousas, valen igual. Vale, despois por aquí temos cebola, temos ricota, un queixo ben bonito. Temos por aquí ourego, temos allo, temos parmillano e gruyère tamén. Temos un pouco de alfábega, algo de viño tinto para aromatizar esta boloñesa e, por suposto, as protagonistas, xunto cun pouco todo, as placas de lasaña. Ai, Dios mío querido, se os italianos acaban de escoitar o que acabo de dicir de sopa de lasaña. Sopa de lasaña, que vai ser o seguinte? Sopa de tortilla? Sopa de empanada? Moi bons días, perdoádeme. Vas flipar, como vais a ver. Ti vexa dese cor atomatado preciosamente para comer esa sopa e se te manchas, ningún se entera. Maravilloso de todo. Que tal? Bos días, como estás? Moi ben. Flipando un pouco con estas liortas. Sí, a ver se non será unha ibanada esta. Para. Primeiro, váleme que me poñas en vereda, non me importa, en absoluto. Vos tamén, pero unha cousa, facemos un trato. Ti por agora podes rirte de min, pero despois espera todo o programa, todo o programa para ver o que pasa despois. E despois falamos, ti máis eu. Eu teño a mente aberta. Vale? Métome contigo, pero eu sempre perfectamente. A eso tamén me gusta. O que primeiro que imos facer xa é directamente coller a nosa ola preferida. Mirade, aquí o que imos facer é selar ben a nosa carne, que é unha cousa importante tamén cando facemos unha boa boloñesa. Aquí os segredos moitas veces son poucos, non? Pois como case en todas as receitas hai 4 ou 3 trucos que tens que acompañar ben. É unha sopa de lasaña, que neste caso é unha boloñesa un pouco extraña, cun pouco de placas, que xa verá como queda, que non é realmente sopa de culler, vale? Unha das cousas máis importantes é que a boloñesa, que é o fondo que vai darlle sabor a todo, este ben feita. Por lo tanto, aquí xa cada un co seu truquiño na casa. Miña nai facía desta maneira, meu pai facía desta outra, porque na miña casa, por exemplo, meu pai nunca foi moito de cociñar, pero a boloñesa sí. Porque dicía que cando estaba en Alemania, meu pai estuvo como 8 anos en Alemania, que facía moitas veces ese prato e saíalle ben, porque por ser práctica. E por eso moitas veces vos digo a todos, lambós, a todos, que hai que poñerse a cociñar, vale? Posta a cociñar, e a primeira non, a segunda tampouco, pero a terceira ou a cuarta, empezas a cociñar e salche ben esa historia, vale? E non pasaría absolutamente nada, viña. O que temos que facer nós é quentar eso e coller a nosa
carne, mira, a carne falaba antes un pouco de cantas veces a pasamos, se a pedimos no carnicería, eu son máis de pedila esas dúas partes que me guste máis, pois se quero un pouco máis de graxa, un pouco menos de graxa, hai veces que lle boto segredo ibérico, outras veces boto outra parte, agulla normalmente é unha parte que me gusta da tenreira, pero sobre todo un pouco que non teña unha picada moito máis pequena que ista, porque senón desfaise moito tamén. É para gustos, non pasa nada no prato, evidentemente, tal, pero sí que vai un pouco máis de textura desta maneira. Nós estamos aquí facendo con un lume un pouco alto e intentando esperar a que eso queza un pouco, así que colle máis cebolas que vou empezar a traballar con elas. Isto, despois hai varias formas, vale? Sí que é certo que cando face unha boloñesa, pero ti como un día discutía con... Non discutía, falaba, que discutir, a veces temos un pouco a teima. Debatir e discutir son cousas diferentes. Non son iguais no dicionario. Discutir non ten por que ser acaloradamente. É verdad? Pois é unha cousa, ves? Algo que che vou ensinar, Algo que che vou ensinar. Para min debatir é intercambio de ideas. Discutir tamén. É un tono un pouco... Pois se o ves, tamén ten unha connotación que pode ter, pero discutir, en plan, pode ser totalmente dende a calma, dende tal, pode ser unha discusión tamén. Vale, por iso que moitas veces temos unha acepción posta, unha connotación negativa que non ten por que ter, polo menos no dicionario, vale? Bueno, unha cousa que é importante. A veces estamos de, miña nai, o meu pai, como vos dicía, botaba a cebola antes, despois botaba... Bueno, pois, sinceramente, depende do rápido que queiras ir na receita. Se queres bulir moito, hai un par de trucos que che poden axudar a que máis ou menos a cousa sexa parecida. Pero o máis importante para min non é se reserva a carne, despois metos a cebola e tal, porque un guiso un pouco de unha horiña e tal, ou unha hora e media, paulatinamente falando, dame igual que botes a cebola xunto ca carne. O que nunca pode fallar, nunca na vida, é que a carne se sele primeiro, vale? Isto é unha cousa para min totalmente de perogrullo, pero é así. Así que nós o que facemos é directamente aí, buscar ese ruxe. Unha das cousas importantes tamén, que xa falamos algunha vez, é cando colles a carne, neste sentido, apretas un pouquiño para que vaya facendo tamén algo de costra sen movela inicialmente. O aceiro inoxidable tamén ten estas cousas, vale? Que parece que quere pegar, pero deixas que acaramele un pouco, que faga esa relación de mañar, e despois levántase perfectamente. De todas formas, a nosa cebola vai axudar tamén a que se levante pola súa auga. Bueno, entonces que? Dime ti, que realmente pensas dunha sopa de lasaña? É que ainda non imagino como... Ainda non estás metido, non imagino como pode ser unha sopa de lasaña, por eso estou esperando a ver que... Vale, ti expectante. Entón, o da carne, a ver... Normalmente fago a boloñesa, fago con cebola, apio, cenoria, e despois botolle un pouco de viño tinto e orego á carne. Bueno, é tomate triturado, claro. Vale, pero escoita, o tomate triturado tamén pode ser caseiro. Estaríamos facendo moito mellor inda as cousas no sentido de que xa estaría en tempo, falo, porque senón eso tamén é caseiro que é natural, vale? Pero ímolo ter que fritir un ratiño, cociñar, etc, etc. Espera que me deu a volta esta historia. Pero o que dicías ti, o apio máis la zanahoria, tamén unha cousa que eu lle podo meter, perfectamente. Mirade como está esbourando aí. E agora, compañero... Aí está. Veña, perfecto, que se siga remexendo, que colla un pouco de cor, que se vaya pegando un pouco, que quero que vexamos. Hoxe, interésame directamente que vexamos como vai coller esa ola, vale? Un chisquiño de cor tostadiño que se vai a quedar agarrado, que según lle metamos a cebola e un pouco de viño, limpamos outra vez ese cu. Veña. Pois sí, xe dicía é que podes botar o apio, queda moi ben na máis mítica italiana tal. Mira, de feito, hai unha cousa, os argentinos, non sei por que nalgún momento pois hubo algún tipo de emigración na que se xuntaron en sitios parecidos, e os argentinos coñen moitas recetas dos italianos, en rollo pizza e tal. E argentinizan, a ver como se di a palabra, non? Collen e din, ahora voulle meter o meu toque. E na boloñesa moitas veces botanlle leite. No final de todo, nos últimos 25 minutos de cocción, cando está toda a papuxada feita, un chorriño de leite para que siga cocendo. E din que dá un punto extra de cremosidade. Bueno, pois como que estábamos falando fai un momento, vamos xogando cos trucos que cada un máis ou menos vexa, vale? Aí eso está perfecto. Agora, imos cortar ben esta cebola pequeniña e imos ir tirando. Bueno, o apio aquí poderíamos botar para esta receita. Non quere dicir que porque sexa unha sopa non lle vai a botar, pero non tiña neveira. Vouche dicir a verdade, non tiña... E logo dixen, bueno, fago igual. Estaba mirando que tes 3 variedades de queixo, non? Tes o ricota, o parmesano e o gruyère. E o gruyère, sí, señorita. E falamos moitas veces dos queixos, que hai moitas diferenzas, dependendo do queixo, tanto en sal
como en cantidade de calcio, Vale. como en cantidade de lactosa, como en cantidade de proteína. Sí. Entón, aquí temos tres exemplos de queixos moi diferentes. Vale, pois contame características, porque é unha cousa que despois che quero preguntar eu sobre a lactosa, que é algo que lín dos azúcares, dos hidratos, e é verdad que non está a verdade, primeiro ti. A ricota, bueno, os queixos máis frescos Sí. teñen normalmente máis porcentaxe de auga e teñen menos proteína e menos graxa. Vale? E tamén menos calcio, están Ben. menos concentrados. Perfecto. Tanto máis madurado, o gruyer e o parmesano son máis altos en graxa, pero tamén máis altos en calcio, máis altos en proteína. Ben. Vale. Ben. De feito, pois, ricota ten a metade de graxa que o parmesano ou que o gruyer. Vale. Sí que se diferencian tamén bastante na cantidade de sal. O ricota ten unha cantidade de sal baixiña. No sabor tamén, Sí, xa se nota. No sabor tamén. O parmesano, pola contra, é bastante alto en sal. É bastante ¿no? salgado, sí, señorita. Sí que é certo que normalmente botamos pouco porque dá moito sabor. Aí ¿no? estamos. E o gruyer está no punto medio. É o que? Claro. O gruyer Vale. está a un punto moderado en sal. Sí, cun sabor moi característico, pero non ten nada que ver ca sal, senón ca curación, pero sí, no punto medio de sal. Pois moi posiblemente. E de lactosa, Sí? Vale. normalmente canto máis frescos, máis lactosa. Pois a ricota ten un alto contido en lactosa. E mentres que o gruyer e o parmesano ten un baixo contido en lactosa. Normalmente, a maioría das persoas que teñen intolerancia a lactosa van a tolerar ben o gruyer e o parmesano. E os curados en xeral, verdad? Sí. Por que? Es que ese é o que escoitarei, pero Porque é a baixo lactosa- ou cero? Cero non. 0,1, quero dicir, Vale, sí, vale, sí, sabes vale, que pasa? vale. A intolerancia á lactosa sí que ten grados en función da cantidade de lactosa. Cada persoa tolera unha cantidade de lactosa Vale. específica. Sí. É raro alguén que non tolera nada, Vale. ¿no? Por eso a maioría, por eso digo a maioría de persoas con intolerancia á lactosa van a tolerar perfectamente o parmesano e o gruyer e non van a tolerar o ricota. E cada persoa ten que ver cal é o seu umbral de tolerancia. Vale. Sí que o leite ten moito máis lactosa que o queixo, incluso que o ricota, Van a notar máis patoloxía co leite. Evidentemente, que un Pero yogur bueno. tamén, non? Entendo que se tal, canto máis fresco polo que entendín. Pero Sí, claro, o que yogur non, o yogur ao estar fermentado Sí. non ten nin de lonxe a mesma cantidade de lactosa de co lactosa, leite. vale, exactamente, que ten moito menos, que é o que, Sí, o ten que estaba a moito dicir. menos, sí, Exactamente. sí, É que escoitaba que a xente, hai moitas veces agora hai pois vídeos que vas vendo e tal, que cando ves o etiquetado dos produtos, Lidia, pon que mires nos hidratos de carbono, que se pon cero, que dicir que non hai nada de lactosa. Eso é certo? Sí, o que pasa que, bueno, cero, xa digo, cero non vai a bueno, ser. sí, pero bueno, que no paquete se pon cero, igual ainda que sea 0,1, que prácticamente non ten. Eso estaría ben... A regla máis fácil é, canto Sí? máis fresco, máis lactosa, máis lactosa. canto máis madurado, menos lactosa. Vale, ¿no? vide pa aquí un segundo. Eso é unha regla que ti tes aí, non? Pois a miña regla é isto. Ese tostado co do que falamos, vale? Esa carne que se quere empezar un pouco a pegar e que agora anda ruxindo por aí. Mirade que isto é non é cousa máis sinxela que meterlle lume, vale? Como se vai levantando eso, imos facer o seguinte, que é botarlle esa choiva de cebola. Non sen antes que lle botei algo de sal, un pouco de pementa, para eu controlando tamén nas cantidades, pero temos eso por aí. E agora o que fago é o seguinte. Mira aí, mira. Esa choiviña de cebola para aí, que vai hidratar, que xa veredes agora, porque ten moitísima agua, que é unha cebola destas das cebolas novas, que é maravillosa. Non ceboliña, que non ten nada que ver unha cousa con outra, pero é verdad que das cebolas hai moitísimos sabores diferentes, De feito, home, non quero mentir, pero 15 cebolas diferentes xa saen no mercado por aquí, e hai moitas máis seguramente por aí. Sí. Vale, neste caso, o que estamos a facer é aproveitar que moitas veces decimos, só desglasas con un pouco de viño. Tamén debo botar viño, sí, non te preocupes, vale? Sobre todo porque vai a axudarme moito pois co cor, vale, desta historia. Pero o máis importante agora é que vexades isto, mirade, un chisco de sal nesa cebola. E vou empezar a remexer dende arriba, compañeros, e mirad o que vai pasar. Esa cebola vai empezar a sacar ben de auguiña, vais empezar a pochar un pouco e mira, eso que estaba que quería pegar un pouco, xa está todo listo. Isto é maravilla total. A cociña ten un pouco de magia, Eu digo en serio. Vale, vamos baixar agora o lume. Xa fixemos o que tiñamos que facer, que se poña isto no seu sitio, e se me pelas eses alliños, eres unha auténtica maravilla. Eu vou limpando nesta historia, vale? Porque vouche tamén axudar, o caldo xa vai vir por aquí. Venga, nesta tonalidade, porque despois así axudo tamén aos meus compañeiros a que todo quede bonito, Ao final na casa queremos ter... Aquí no programa intentamos que todo sexa o máis sinxelo posible, pero ti tamén que vayas mirando un pouco, que as cousas pódense facer con moi pouco, con un ABC,
sabes cociñar calquera. O que pasa que, claro, se despois non practicas un pouco, ten cuidado que despois pasa o que pasa. Vale, aquí imos ter unha cousa. Agora faltan un pouco das ervas. As ervas aquí poderemos empregar tamén calquer cousa. Un pouco de tomiño, un pouco de romeu, o que nós íbamos vendo, non? Pero neste caso vou empregar algo de ourego, simplemente. Porque hoxe vou aromatizar cos queixos dos que estamos a falar fai un momento, vou aromatizar absolutamente esta historia, facendo unha especie de quenel, unha especie de firijancho, como digo eu, porque é a forma, como do xeado, sí, contido, exactamente, é quilicua, facer unha quenel de humus, unha quenel de ricota con queixos, e o que imos facer é empregar ou prestar esa cremosidade da ricota, relar un pouco dos outros queixos, moi pouquiño, moito do que decía ela, que ten moito sal, pois vamos a relar como 20 gramos, nin media cuña, para despois facer unha especie de quenel cun chisco de alfábega e ardonar por riba a nosa sopa. Que se por riba che dicía que non vai a ser unha sopa ao uso en canto a moita auga, aínda máis porque lle vamos a meter esa cremosidade que ao final se revolves todo vai como a callar un pouco e facer que eso quede bastante ben ou creo que vos vai a gustar, vale? Para non adiantar cousas e non empezar non quero meterche na cabeza unha idea que non sexa túa, Como se chama eso? Condicionar, vale? Non che quero condicionar, que non me saía. Veña, vou subir un chisco ao lume, vale? Déxame ver eso que a subí ben, perfecto. E por que subo o lume agora? Porque teño allo, teño as verduras xa metidas e quero botarlle o noso viño. E viño sempre que leve tal. Pásame o ourego tamén e pásame o tomate, porque isto xa estamos acabando de todo para facer a primeira parte da receita, vale? E así ter, máis ou menos, todo feito. Mira como va, gústame esta pota, Roy, Sara, gústame esta pota, gracias. Isto é o que quería, máis ou menos, mirade, está no seu sitio. Entón, nós o que facemos é viño. A veces preguntamos, cervexa? Sí, vale. Auga? Tamén valería. Só caldo? Tamén valería. Un chisco e tal? Isto vai dar cor e aportar sabores, como sempre. O viño, nunca que botes un viño aí que ti non beberías. Esta regra é tal cual, Bueno, aí vouche discutir. Por qué? Porque a mí non me gusta o viño. Pero para aquí bebido, sí. Pero nos platos sí que me gusta. Vale. Eu creo que ainda non che... Non encontrei o axitado. Temos que falar de referencias nós de viño, xa verás como igual ainda encontro un pouco para ti. Pero bueno, mira, que non che gusta o viño non nada malo, Non pasa nada. No, xa sei que non. Podes vivir sin viño, por si acaso algún pensa aí que non se pode vivir sin viño, sí que se pode vivir, vale. Imos entón facer o seguinte, vale? Temos aquí isto que empeza a evaporar. Nós vamos a coller un chisquiño de ourego, vale? O que vos dicía hoxe, o que vou empregar é isto. Hai moita xente que lle pode acabar empregando tamén un pouco de noz moscada, un pouco de tal, o que vos queirades, vale? Mais ou menos que sexa do voso gusto. Pero isto xa está con forma de auténtica boloñesa. Que lle pasa a isto agora? Era pouco viño, temos ben de lume, imos subir un pouco máis, está acabando de evaporar, así que vamos a botarlle todo o tomate, neste caso, e imos guisar ben, vale? A partir de agora, o pouco que nos queda por facer é o seguinte, vale? Meter todo este tomatiño, guisar un bo rato e despois ir mirando e calcular a cantidade de caldo de agua que lle vamos meter. Porque se aturuxamos de auga a nosa boloñesa, despois vamos a meter moita pasta para que poda callar un pouco. Entón, vamos ter que buscar un pouco de equilibrio. Así que o que facemos nós é deixar que guise tranquilamente e puntear dentro dun anaquiño como está de líquido, como está de sal. Chegamos nun chisquilichasqui e empezamos ca pouca receta que nos queda, que xa verás que é moi sinxelo e moi increíble esta vez. Mirade, vide pa aquí un momentiño. Bueno, ti non podes chegar, porque non chegas, David? Tenías que poñerte así por riba que veran, sobre todo que pudieran comer. Pero mira unha cousa. Cando está o punto da boloñesa no seu término perfecto, cando empeza a facer buratiños, mirade, vou subir un pouquichiño o lume, cando subes o lume, empeza a tirar para diante ese bafo, ese vapor, e ten moito líquido, fai burbullas. Pero cando deixa de facer burbullas, empeza a cantar, que parecen boquiñas, daste conta. Aí, nese preciso instante, sabes que o líquido está xa prácticamente consumido. Por lo tanto, como temos unha boloñesa xa consumidiña e todo feito, o único que temos que facer nós é botarlle algo de caldo. Ahora, recordade como vai esta historia. Se botamos un caldo que non ten nada de sal, teremos que ir apuntando tamén nese chisco de sal para que todo vaya no seu mexunxiño, vale? Veña, aquí, collemos o caldo, subimos lume pa todo e botamos. Esta vai ir enteira 100%, vale? Aquí empeza a cousa que ti dirás, pero vamos a ver. Acabas de matar a boloñesa. Para.
Moitas veces, cando pensamos en isto, vou vos a dar un pequeno detalle. Cando eu consumo auga dos alimentos, neste caso, quito a auga a carne, tosto, a cebola e tal, quédome ca materia e con todo o sabor, ben? Polo tanto, agora, estou enriquecendo de novo unha boloñesa que está perfectamente posta no seu sitio con caldo que ten sabor tamén, non con auga. Por tanto, non ten nada que ver. Ao final, os guisos de carne fanse así. Exactamente. Polo tanto, é que é exactamente iso. Acabas botando ese liquidiño, consumes todas esas verduras, ese tomatiño e tal, vale. Agora que teño isto, está ben espesa. Por que está ben espesa? Porque indesa auga, vale? Non foi capaz de darlle moita soltura. Vou botar un chisquiño máis, vale? Quero velo por aquí. Eso está perfecto. E vou tapar, se preciso máis, voulle botar máis, non hai problema ningún. Vou no tapar para que ferva de contado e de seguido temos que probarlo un pouquiño de sal e botarlle a pasta. Colleme a pasta por aquí. Vale. A pasta xa veredes despois que cousa tan maravillosa e bonita imos facer con ela. Veña, vou a deixar por aquí, pero, mentras tanto, vou empezar a coller cos queixos un par de cousiñas que quero que vexades, porque xa vos dixe foi un momento que isto e vos dar un pouco a volta á cabeza. Isto coce durante 7 minutos, máis ou menos, vale? Entón, unha vez que ferva, vou nos meter esos 7 minutos e está. Se está moi gorda, é importante que non este demasiado gorda porque non vai callar ben o auga dentro desta lasaña que é de ovo, neste caso. E, por certo, que tamén vai chupar auga, por tanto, vai espesar. Non teñades medo de que iso parezca moi líquido porque isto despois vai collendo cousas, vale? E agora eu empezo cos queixos. Cólleme eses dous por aquí, se me falo favor. Pomos aquí e inda por riba de todo vou coller a alfábega. Veña, vou arrelando. Veña que vou. Xa veredes, vai a historia, xa veredes. Pois antes contaba as diferenzas entre o contido en lactosa, calcio e tal, e moita xente pregunta, non sei se me preguntabas ti tamén, pero por que, non? Por que sí, ten máis lactosa? Sí. Botanlle algo máis ou como é, non? Non é que se lle bote ningún ingrediente máis ao queixo, sí. Non é que leve ingredientes diferentes. O que pasa que a maior parte da lactosa está no soro do leite. Que pasa que nese proceso de madurado vai perdendo auga, queda máis concentrado. É máis curado, por eso tal, que falamos. Se eu corto un anaco, non, deste queixo gruyer e o mesmo volume de queixo ricota, ese queixo ricota ten nese mesmo volume moita máis porcentaxe de auga. Por lo tanto, está moito menos concentrado na súa proteína e na súa graxa. Totalmente. É simplemente iso. Totalmente. Co tema da lactosa sucede tamén outra cousa, que nese proceso de madurado a lactosa transfórmase en ácido láctico. Por eso os quesos máis madurados teñen menor contido en ácido láctico. Pero non é porque se lle boten cousas diferentes. Simplemente por o seu proceso de maduración que se vai perdendo esas cousas. Vale, ten sentido tamén. Vale, mira, isto por aquí, quedoume claro. Ves, cousas que sigo aprendendo. Moi ben, Lidia. Agora ti vas a aprender a facer acabar de aprender, que xa estás casi no fío, porque a receita pouco lle queda. Mira, alfábega picadiña pa ese bol. Isto, que vou mirar, quédalle unha volta. É que no son estou bastante metido. A ricota pa dentro dunha volta, vale? Aí metidiña. E imos facer unha cousa. Vou coller o meu relador. Estaba pensando que nunca lle botei queixo a unha sopa, en xeral. Vale, porque o da sopa é un pouco enganabobos igual. Porque o da sopa xa verás como vai quedar melosiña. Vai ser algo, é como dicir un arroz caldoso, non unha sopa de arroz, verdad que non? É un arroz caldoso. Por isto é unha lasaña caldosa, vale? Hasta aí podo coller, deixo a mau, moito máis non, non che vou deixalo codo, non, a mau. Mirade, un pouco do que falábamos antes, que falaba que tamén un pouquiño máis de sal, e recordade que isto vai ir tamén despois punteado para dentro, empratado, non vou meter aí, vai en cada pratiño vai ir un pouquiño deste queixo, non antes. Veña, isto por aquí, estamos xogando un pouco con eso creo que está a ferver. Vale, perfecto, mirade. Empeza a borbotear un chisquiño, ben? Exactamente. E que eu tamén quero agora mesmo pillarlle o puntiño, que para min é o máis importante, de sal, pero o puntiño tamén de como está de líquida, vale? Que non este ni moi trabada ni moi tal. Perfecto, pero miren, perfecto está. Aí estamos. Déixame probar un segundiño, Eu os caldiños botolle pouco sal, por lo tanto, un chisquiño máis de sal precisa. Acabamos de acabar de ferver, e miro que collo eu aquí. Corto un anaco. Suficiente tamén. Pono por aí. Para meter así e acabar de relar este por esta parte. Un chisquiño, mirade. Está todo o mundo a expectativa a ver que sai daqui. Que sai daqui. Aquí falta simplemente, xa verás, isto é un pouco de queixo, valería con ricota. E, por certo, imos facer unha pequena amalgama
gracias a estes queixos que van saborizar, é como unha pizza 4 queixos, calquer historia, vale? O que vamos a intentar é que ese queixo fresco é o pegamento real, como se fora un untable, non? Pero, se nos queda moi preso agora ou moi liquidiño, metémoslo na neveira, volve a callar un pouco e despois das a forma de quenel perfectamente. Aquí o que fago é coller un garfo, mira, por exemplo. Iba a coller unha varilla dos ovos, pero válme perfectamente isto. E aquí mirade o que vai a empezar a pasar. Agora sí, é preciso un pouco de sal aquí. E un pouquichiño, por favor, de pementa. Vale, importantísimo. Aquí che vai o conto primeiro. Isto imos agora a mezclalo ben. Agora sí que boto as placas de lasaña tamén. Epa, para arriba, que está fervendo. Veña. E mira de agora, outro truco. Como vou meter eso? Pa diante todo. Complicado, non? Mira. Amigo, vale. E agora... Sabes cando moitas veces din é imposible que haya unha sopa de lasaña parecida? Home, porque cada un rompe como quere. Pero é que é imposible porque é a primeira do mundo mundial. Xo dixemos. Mirade, aí che vai. O que vamos facer agora é esa lasaña reventala, deconstruíla. Vale? E ir botando cachos máis grandes, máis pequenos, para que empecen a cocer, que xa dixemos que eran de, como se chama, 7 minutos. Mira, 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 mira. Así, unhos máis grandes, uns máis pequenos. E vai a levar todo igual non, porque senón igual é moita para ese tal. Senón podemos arraixar con un pouco de líquido, Veña, esta sí que vai. Vale, empezamos, mirade. Ai, isto que me gusta a mí. Aí, con esta chégame, veña, con esa chégame. Esa podes baixala por ali. Dorlle unha remexida, recordamos esos 7 minutos, isto vai empezar a chouparse e a quitar ese líquido e metelo dentro do seu corpiño, do seu corazón, e polo tanto, isto xa non precisamos, o que facemos é acabar, mirade, nesta mezcolanza que, como vos dixen, agora, que non saiba facer unha quenel, isto hai que meter despois un ratiño na neveira mentre se acaban 5 minutiños de nada ou no conxelador. Pero mira, unha quenel non é outra cousa que isto, vale? Para que teñamos todos na nosa cachola como se máis ou menos se pode facer, colles unha cunquiña destas e empezas a facer así, e faz así, e vas poñendo de formiña, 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 e tes un cachiño de queixo para poñer por riba de cada topping maravilloso e perfecto. Así que, chisquilichasqui, e lambendo sopa de lasaña. Hoxe cociñamos sopa de lasaña. Comezamos dourando a carne picada nun chisco de aceite, ao mesmo tempo que picamos as cebolas e os dentes de allo para rustrir uns minutos e engadir viño tinto, ourego e tomate triturado, cociñando ata o punto desexado. Voltamos agora para verter o caldo, deixar que ferva e incorporar as placas de lasaña rompendo as coas maus para cociñar o tempo que indica o fabricante. Para mentres, esmagar a ricota cun pouco de parmesano, gruller, alfábega picada, sal e pementa, empratando o conxunto e que comece a papatoria! Nia, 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 nia. Escoita, que? A ver, dime ti, Unha lasaña desestruturada. Ben, váleme, ben, dame igual. É unha lasaña melosa, unha sopa de lasaña, o que ti queiras. Pero colle, a esas marcas de lasaña empeza con elas a reventalas, xunto cunha boloñesa perfecta. E se agora ti colles un pouco de queixo e remexes todo, tes a sopa de lasaña do Estache Bo. Aburiño!